Árbores de Cinza bautizas así porque nas Navidades do ano pasado, do ano 2017, se plantexa facer unha acción de sensibilización e ao mesmo tempo que permitise repoboar unha parte dos montes galegos afectados polos incendios de outubro de 2017. Así xorde a idea de recoller cenizas no monte, metelas nunha bolsa e mandarlas á xente en Navidades, suplantando o árbol de Navidad que cada un ou que moitos queren poñer na súa casa. E así foi como naceu o proxecto Árbores de Cinza, así é ou esa é a razón pola que se bautizou precisamente como Árbores de Cinza, porque realmente o que chegaba aos domicilios de aqueles que colaboraban coa campaña eran cenizas dun árbol galego que situaba nese lugar no que moitas veces tería situado un árbol, co cual tamén evitábamos cortar un árbol. Xugábase con esa simboloxía e aí nace a campaña, inicialmente como un crowdfunding puro e duro de Nadal, cunha recaudación que se destinaría á repoboación de unha parte dos montes de Chan de Brito e, fundamentalmente, e o máis importante desta cuestión, a colaboración dunha serie de organizacións. Por un lado, Galicia Ambiental, como asociación sin ánimo de lucro. Por outro lado, unha das maiores axencias de publicidade do mundo, BBDO, que, dunha forma absolutamente sin interés algún, producía un vídeo para lograr chegar aos cidadáns e, sobre todo e fundamental, a participación que tivo a Comunidade de Montes de Chan de Brito e a Asociación de Veciños de Chan de Brito. Eles foron os que sufriron os incendios, pero tamén foron os impulsores, xunto a Galicia Ambiental e a BBDO, desta iniciativa que, posteriormente, remataría no mes de marzo, bueno, pues, contribuindo de algún xeito, na medida da recaudación que se conseguiu, a entregar árboles para esa repoblación, árboles que, evidentemente, os entregados dentro da parte de Galicia Ambiental, do proxecto Árbores de Cinza, foron só unha parte dos milleiros de árboles que a Comunidade de Montes de Chan de Brito foi quen de conquerir por diversos medios e, por certo, sin axudas de organizacións públicas para facer unha primeira gran plantación de árbores no mes de marzo de 2018. Incendios, sí, moitísimos, pero como este, non. Estábamos incomunicados, para ningún lado se podía salir. A mí intentaron sacarme, pero dejeime porque me ardía todo, claro. A partir desta primeira iniciativa ou da primeira fase desta campaña de Árbores de Cinza, xorde unha segunda parte da campaña, na cual se implica unha das compañías textiles máis importantes do mundo e que, ademais, destaca sobre moitas das demais ou das súas competidoras no concepto de sustentabilidade, de xestión responsable dos seus proveedores e das súas materias primas, que é CEIA. A través da súa fundación, CEIA Foundation, que ten a súa sede en Suiza, están a financiar unha serie de actuacións desta segunda fase da campaña, na que, fundamentalmente, se busca crear un bosque da memoria no que estén representados os árbores autóctonos que poboaron estas terras desde fai centos de miles de anos e ese árbore ou ese conxunto de árbores, ese bosque da memoria, vai servir para que nenos, centros escolares, veciños ou cidadáns de calquer lugar do mundo se acheguen a Chan de Brito e visiten ese bosque da memoria no que, ademais, se quere honrar en colaboración coa Mancomunidade de Montes e coa Asociación de Veciños, se quere honrar a esas dúas mulleres que perderon a vida, precisamente. Dentro desta campaña, ademais desa acción ou desa creación do Bosque da Memoria, tense pensado desenvolver un curso de formación dirixido a mulleres de Chan de Brito, que serán, ademais, as que Galicia Ambiental vai a utilizar despois como axentes de sensibilización en charlas en centros escolares ao longo do curso 2018-2019 e a edición posterior de un anuario, coincidindo co aniversario, no mes de outubro de 2018, un anuario de aniversario precisamente dese gran desastre que, se de algo nos ten que servir, é de evitar que volva a ocurrir un siniestro como este. Digamos que a parte da plantación, que é a parte máis visible
e se escolleu Chan de Brito como un elemento ejemplificador, é dicir, en prácticamente 24 ou 48 horas desapareceron dous valles completos que conforman a parroquia de Chan de Brito e os seus alrededores. Toda a riqueza forestal de un territorio inmenso do Valmiñor, concretamente do concello de Nigrán, salvo a parte donde están construídas as vivendas da aldea, de esos 500 veciños aproximadamente que ten a parroquia de Chan de Brito, o resto resultou calcinado completamente. Alí desapareceron animais, especies forestais, especies vegetais, granxas de abellas. A imaxe de esas colmeas incineradas foi unha das cousas que máis nos impactou precisamente o día que gravamos ese vídeo. Por suposto, a desgracia humana da perda desas dúas vidas, que todo elo sumado fixo que pensáramos en Chan de Brito como o mellor exemplo para trasladar esa mensaxe, por un lado de sensibilización e por outro lado de necesidade de repoboar e, sobre todo, de repoboar con especies autóctonas, porque esa é a parte fundamental tamén da acción de sensibilización. Prevención de incendios forestais, o mellor sistema contra incendios existe no inverno, que é previr, que é actuar para previr que despois se xeneren os incendios no verán. E as especies autóctonas xogan un papel moi importante precisamente tanto nas políticas forestais como nas políticas de prevención de lume. Thank you.